Bueno, desde logo, por parte da Administración galega non. E non o hai porque houve recortes moi importantes na loita contra a pobreza en Galiza e na cooperación tamén exterior, precisamente para o desenvolvemento. Na loita contra a pobreza en Galiza estamos vendo como se siguen recortando os fondos para a Risga, como se recortaron os fondos para a inclusión social xestionados por as entidades locais nos orzamentos iniciais e agora tamén a mediados do mes de setembro, en concreto por unha orde do 19 de setembro que recorta esas axudas, e que decir da axuda de desenvolvemento, que tamén era xa moi escasa. Somos a última comunidade autónoma en axuda oficial de desenvolvemento, pero por se iso non chegaba, houve un recorte no marco desta política de austeridade de Núñez Feijóo que prácticamente deixou sen cartos as axudas e as convocatorias, algunhas chegaron a anularse, de axuda ao desenvolvemento. De feito, houve catástrofes graves este ano, terremotos, etc. E non houve axudas de emerxencia como si houbera co goberno bipartito cando foran aquelas enchentes en Birmania, en Bangladesh, etc. Esta é a situación que temos. Eu creo que se mudou algo foi a peor. E, de feito, pouco tempo despois xa da asinatura do pacto, nos orzamentos do ano 2011, pois as promesas do pacto non se integraron. Claro que non están nos orzamentos, non existe. Que todos os indicadores están baixando, as ratios adicadas á cooperación están baixando precisamente polo tema da crise. Estamos nunha situación moi complicada, os orzamentos da Xunta de Galicia son 2.000 millóns de euros menos que hai 2 anos, que hai 3 anos, e, polo tanto, todo ten que ser asustado. Ben é certo que o Grupo Parlamentario Popular tivo desde o primeiro momento a disposición e estuvo e está ao dispor da coordinadora de todas as entidades de acción polo desenvolvemento dos países en dificultades económicas e empobrecidos. Está aí, estivo e está. O Grupo Parlamentario Popular foi o único grupo que fixo aportacións ao Pacto Galego contra a Pobreza. Cando hai un ano tivemos que traballar conjuntamente coa Coordinadora Galega, e a Coordinadora Galega sabe a vontade política real que hai por parte do Grupo Popular, entre outras cousas porque fixemos aportacións en canto a que, por exemplo, nun dos artigos do Pacto Galego contra a Pobreza foran os asentes da cooperación galega os principais actores de levar a cabo esa acción solidaria. E nos creemos que son os asentes fundamentais por onde teñen que ir as liñas, os asentes, as distintas entidades colaboradoras da Coordinadora Galega. Eu creo que teñen que ser quen poña a pauta. Bueno, nós que estamos traballando para que se chegue, pero non só para que se chegue cuantitativamente, para que tamén a calidade desa cooperación sexa boa. Hai comunidades autónomas que xa desde hai tempo levan facendo, a pesar dos recortes que agora tamén experimentaron, como é Cataluña, que acaban de meter un recorte tamén importante, pero que saben que esa axuda de desenvolvemento tamén ten que ser parte desa paradiplomacia, desa política exterior que Galiza de meter. É dicir, que mellor forma de proxectar a Galiza no exterior, que a través desa axuda, desa cooperación, non só en cuestións de presencia humanitaria, prácticamente desapareceron ese tipo de convocatorias, senón con carácter permanente para ir tecendo relacións, ir tecendo lazos que tamén poden ser no futuro moi interesantes para este país, xa sen falar de que hai en Galiza un tecido de organizacións non gubernamentais que tamén hai que cuidar e que hai que atender nese sentido. A Xunta de Galiza desentendeuse completamente delas. Pódese chegar porque non é ninguna cantidad desorbitada, nin se trata de un esforzo que outras administracións non estén facendo. O que pasa é que iso exixe vontade política. Un orzamento ten unha gran inercia e iso precisa que durante uns anos haxa unha senda paulatina de crecimento dos fondos e só con ese compromiso se pode aspirar a alcanzar esa porcentaxe. Nos aspiramos a que sí. Nos, desde o primeiro momento, desde as primeiras reunións que tivemos coas distintas entidades
que se reuniron co Grupo Parlamentario Popular e se expusimos que a situación era moi complicada, que nos íbamos a facer o posible para intentar acadalo, pero tamén, por exemplo, pedimos dentro de unha mínima realidade, sendo conscientes de que a realidade é a que se prolongase ata 2017. Sabíamos que en 2015 era absolutamente imposible. O pacto estatal contra a pobreza é para o 2015. É a meta que se marcaron. Nos dixemos que para nós era unha quimera e que non se iba a cumplir. Por lo tanto, dentro dese realismo que desde o que o Grupo Parlamentario Popular pensa e ve que hai que levar máis ou menos o tema, dixemos que se prolongase ou se adiase un pouco o que as datas de cumprimento e de compromiso. Eu vexo con dificultade que vayamos a acadar as cifras, como vexo absolutamente imposible que en España se acade en 2015 o 0,7. Bueno, as prioridades que temos nesta materia é, en primeiro lugar, loitar contra a pobreza en Galicia. Estamos vendo que en Galicia neste momento hai máis de 600.000 persoas por debaixo do limiar da pobreza. Este é un problema que se vai incrementando. As noticias que temos o día a día nos concellos é que cada vez as demandas son maiores e os recursos son menos. O paradoxo desta crise económica. Cada vez as necesidades son máis como consecuencia da crise económica, pero como consecuencia destas políticas de austeridade, destes recortes, cada vez as capacidades de atenderlas son menores. Baste un dato. A Xunta de Galiza, o pasado día 19 de setembro, vende recortar 3 millóns de euros nas convocatorias para a inclusión social, para o plano de desenvolvemento xitano que xestionan os concellos de Galicia. Agora mesmo, desgraciadamente, gobernamos en moitos menos concellos e tamén menos diputacións. Xa desde hai uns anos, os concellos que estaban gobernados polo Partido Socialista introducían nos seus orzamentos algunhas cantidades para isto. E despois constituíuse un fondo que agrupaba a maioría dos concellos de Galicia, casi todos de orientación progresista, socialista ou socialista nacionalista, que querían pôr en común esos recursos justamente para que todo era máis eficaz. Claro, esta é a política que queremos seguir facendo e de eso se trata, ¿no? De xestionar con menos costes administrativos e burocráticos o esforzo que fan as administracións públicas en Galicia para axudar ao desenvolvemento. Creo que é unha línea na que hai que seguir traballando. Veremos como afecta a esta línea de traballo que se estaba estendendo a moitos concellos, sobre todo os grandes e medianos, pois o cambio político tan importante que se produciu nas eleccións municipais. A ver se os concellos do Partido Popular gobernados polo Partido Popular son capaces de seguir sendo. O primeiro de todo, facer os programas acaídos neste momento, que marquen as entidades de cooperación, porque nós sí que creemos que son os actores fundamentais. Os terrenos, os territorios empobrecidos prioritarios, enfocar os problemas prioritarios, priorizar, digamos, concienciar a sociedade de que é un problema importante e, ademais do eido económico, ao que se están destinando nestes momentos 7 millóns de euros anuais nos presupostos nos orzamentos últimos da Xunta de Galicia, eu creo que o fundamental é facer esa pedagogía. E esos son, creo que, os alicerces que fan agora mesmo dentro do contexto, dentro do marco, dentro